Mentras Héctor configura o pasador, vale? Pois vou a presentar Héctor, como decía antes, é un compañeiro do meu departamento, un estudante do programa de doutoramento, e vainos a falar dunhas cousas relacionadas coa estimación de filamentos no plano mediante o uso da envoltura R conversa a aplicación a datos LED. Perfecto, bueno, pois moi bo día a todos, gracias María pola presentación e grazas tamén por convidarme a estar falando aquí, en general a organización destas xornadas. Efectivamente, como decía María, eu estou ahora mesmo facendo doutoramento en Estatística e Investigación Operativa e o traballo do que vou falar hoxe pois é xustamente un traballo conxunto cos meus directores de tese, Beatriz Pateiro López e Alberto Rodríguez Casal, e nos o problema que abordamos é un problema de estimación de filamentos, vale? E ten aí a coletilla de no plano, porque únicamente consideramos para a súa implementación en R datos que están no plano, datos bidimensionais, pero bueno, primeiro que temos que facer é entender que é a estimación de filamentos, non? Entón, o problema de estimación de filamentos basicamente aparece cando temos unha serie de datos que están nun certo espacio ambiente, neste caso xa digo que nos vamos a centrar únicamente en datos bidimensionais, datos no plano, e eses datos realmente se distribúen nunha estructura de filamento ou de curva, vale? Os datos están cerca ou preto dunha certa curva que é o filamento que queremos reconstruir, vale? Ese é o problema. En que tipo de áreas ou en que tipo de aplicacións aparecen estes datos? Pois aí aparecen varios exemplos, vale? Por exemplo, en cosmoloxía, as galaxias, as estrelas no universo forman unha especie de entramado ou tecido que se coñece co nome de rede cósmica, vale? E que, digamos, domina a grandes escalas o que é a materia do universo. Hai bastante literatura estudiando este tipo de estruturas, ou, por exemplo, en sismoloxía, os terremotos, os epicentros que se registran na superficie terrestre, pois tenden a concentrarse nesas curvas que serían as fallas xeolóxicas, é dicir, os puntos onde converxen dúas placas tectónicas, vale? E hai moitos outros exemplos onde os datos presentan este tipo de estruturas filamentosas tamén. Entón, bueno, nós traballamos cun modelo de ruido concreto que vou a presentar aquí de maneira moi sinxela os aspectos máis fundamentais, vale? Vamos a denotar por gamma a un filamento que, como digo, vai estar no plano, é dicir, unha curva, e no caso do noso modelo vamos a considerar únicamente curvas pechadas, é dicir, curvas que non teñen extremos, senón que se pechan sobre sí mesmas. E para estimar este filamento vamos a dispoñer dunha mostra de puntos, dunha mostra aleatoria, vale? E eses puntos van a estar, como digo, preto do filamento, e hai un parámetro que denotamos por sigma, que se coñece como nivel de ruido, que vai a, de alguna forma, regular como de cerca están estes puntos do filamento, vale? Canto máis pequeno sexa ese parámetro sigma, ese nivel de ruido, máis cerca van estar os puntos do filamento, e canto maior sexa sigma, pois máis se poden afastar os puntos do verdadeiro filamento, vale? En concreto, os nosos puntos, o soporte da distribución deses puntos, o conxunto no que nos aparecen esos datos, vai a ser unha dilatación, ou, se queredes velo así, un entorno tubular tamén se chava do filamento, vale? Ben, pois temos o noso filamento, temos os nosos datos cerca dese filamento, e a partir deses datos queremos reconstruir ou queremos estimar o filamento. Como imos facer? Bueno, necesitamos un estimador, claro. Genovese e coautores propuxeron neste artículo en Yasa un estimador que denominaron o estimador EDT, vale? Hai xa uns anos, e nós o que fixemos foi coller ese estimador e propoñer unha mellora, vale? Que vou a pasar a explicar a continuación, e que denominamos estimador EDT con envoltura R convexa. Agora veredes de onde sale o da envoltura R convexa. Entón vamos a ir vendo os distintos pasos que ten este estimador. En primeiro lugar, o que vamos a facer é estimar o soporte da distribución dos nosos datos, é dicir, vamos a estimar esa dilatación do filamento ou ese entorno no que nos aparecen os puntos, vale? E iso vamos a facer cun estimador do soporte. Que estimador vamos a utilizar? Nós o que propoñemos é empregar o que se coñece como a envoltura reconvexa da mostra, vale? Seguro que a moitos de vos sona a envoltura convexa, vale? A envoltura convexa ten que ver cos conxuntos convexos, é o menor convexo que contén neste caso a mostra. A envoltura reconvexa é un conxunto, un estimador que generaliza a envoltura convexa e lle proporciona maior flexibilidade. En concreto, o que facemos intuitivamente é coller unha bola de radio R, vale? E ir rodando esa bola arredor da nosa mostra. E o conxunto ou a forma que vai determinando esa bola ao rodar sería a envoltura reconvexa, vale? Todo o que queda hacia dentro desa fronteira. Se vos fixades, ten moita importancia o valor de R que escollamos, vale? Porque se escollemos un valor de R, digamos, máis ben tirando a grande, a envoltura reconvexa da mostra vai se parecer máis ben a envoltura convexa, vale? E, sin embargo, se escollemos un valor moi pequeno, se collemos unha bola moi pequeniña, pois esa bola seguramente se vai meter por dentro dos ocos do conxunto e nos van a aparecer aí ocos dentro do soporte que pretendemos estimar, vale?
Bueno, pois xa temos o noso estimador do soporte, que é a envoltura R convexa, e como facemos para calculalo en R? Pois temos unha librería, que é a librería AlphaJoule, que precisamente pois foi desenvolvida por Alberto e por Bea, que implementa a envoltura R convexa dun conxunto finito de puntos, pero únicamente no plano. Vale? Por eso decía que nesta charla nos vamos a restringir a datos no plano. En particular, a envoltura R convexa está formada por unha serie de arcos de radio R. Vale, esa é a estrutura que ten a fronteira. Entón, a función a Joule deste paquete o que nos devolve é os centros e os radios das bolas que forman eses arcos que forman a fronteira de envoltura R convexa e tamén elementos como vector unitario e ángulo que nos permiten pois distinguir dende onde e ata onde vai cada un dos arcos. Vale, eso é, digamos, internamente como traballa a función a Joule. Vale, pois xa temos estimado o noso soporte dos datos e témolo implementado en R gracias a esta función a Joule. E o seguinte paso é estimar o filamento. Nos o que estamos interesados en estimar ese filamento que subxace os datos. Vale? Entón, para facelo, vámonos a axudar deste resultado, un resultado teórico que obtuveron estes autores, pois neste caso neste artículo de Yasa. Eles o que probaron é que o filamento maximiza unha certa función que se coñece co nome de EDT. Vale? Vamos a definir a EDT como a función que a cada punto do soporte lle asigna a distancia dese punto á fronteira do soporte. Vale? Entón, o que probaron estes autores é que o filamento maximiza a EDT dentro do soporte e que ese máximo acádase xustamente no nivel de ruido sigma. Vale, é un resultado creo que bastante intuitivo. O que nos di basicamente que o filamento é a parte do soporte que está máis metida hacia dentro, vale, a parte máis interior do soporte. Entón, baseándonos nese resultado, o estimador que propoñemos, que é o estimador EDT, consiste en primeiro lugar, estimar a EDT. Facemos isto mediante un enfoque plugin, é dicir, na expresión de EDT onde descoñecemos o soporte, vámoslo sustituir pola fronteira do soporte estimado, que sí que podemos calcular a partir dos datos, vale? E unha vez que temos esta EDT estimada ou EDT empírica, vamos a estimar o nivel de ruido, que se vos acordades era o máximo da EDT ao longo de todo o soporte, por un estimador que vamos a denotar por sigma gorro, que vai a ser o máximo desta EDT empírica ao longo do soporte estimado que temos, vale? Eso é a nivel teórico, e en R como podemos facer para calcular este valor de sigma gorro? Pois facémolo a través dun conxunto que se coñece como medial axis, vale? O medial axis dun conxunto defínese como o conxunto de puntos dese conxunto, vaya redundancia, que teñen máis dunha proxección sobre a súa fronteira, vale? É dicir, son os puntos que teñen polo menos dous puntos máis cercanos na súa fronteira. Ese é o medial axis, vale? O medial axis en xeral pode ser un conxunto, vamos a decir, con unha estrutura complicada, pero cando lle calculamos o medial axis ao noso estimador do soporte particular, que é a envoltura R convexa, bueno, pode saber que ten unha estrutura moi particular e é que ese medial axis está formado por segmentos, vale? E eses segmentos non vou a entrar a explicar como se poden obter, pero están relacionados cunha cousa, cunha teselación que se chama o diagrama de Voronoi, vale? E simplemente sabede que ese diagrama está implementado na librería AlphaJoule a través da función del BOR, vale? Entón temos unha maneira aí de obter, digamos, de maneira máis ou menos complicada, pero pódese obter o medial axis da envoltura R convexa, vale? Está formado por segmentos. E despois como calculamos sigma gorro? Pois como a máxima distancia do medial axis á fronteira do noso soporte estimado, a fronteira da nosa envoltura R convexa, vale? Ben, e por último, o terceiro paso é definir xa o noso estimador do filamento, que é o que chamamos o estimador EDT con envoltura R convexa, e vamos a definir como o conxunto de puntos da envoltura R convexa cuxa distancia á fronteira é maior ou igual que sigma gorro menos delta, vale? Entón, o que estamos facendo é partir do noso estimador do soporte, que é a envoltura R convexa, que tedes aí dibuixado en azul, e o que estamos facendo é contraer cara dentro a súa fronteira unha certa cantidade. Esa certa cantidade ben marcada por sigma gorro menos delta, vale? O sigma gorro xa o calculamos no paso anterior, pero delta é un parámetro que podemos escoller nós e que regula canto vamos a contraer ese soporte cara dentro para obter o estimador EDT, vale? Canto máis pequeno sexa delta, máis estamos contraendo e máis delgadiño vai a ser o estimador EDT que obteñamos finalmente, vale? Bueno, pois ata aquí temos definido o estimador EDT con envoltura R convexa, que é o noso estimador do filamento, pero ese estimador é unha rexión do plano, vale? Sería a rexión que queda determinada por esa fronteira en color verde que tedes aí, pero non é en sí unha curva, e nós o que queríamos estimar é unha curva, vale? Entón podemos facer bueno, antes de nada, vou explicar como se implementa en R, vale? O estimador EDT, claro, nós temos, se vos acordades, a envoltura R convexa
estaba formada a súa fronteira por unha serie de arcos de circunferencia de radio R, vale? E esa función a Joule nos devolvía cada un dos centros, o radio, o vector unitario, etc. É dicir, todos os elementos que definen eses arcos. Entón, se nós o que queremos agora é contraer cara dentro a fronteira da envoltura R convexa, o que podemos facer é coller eses arcos de circunferencia e expandilos, vale? Pasar de arcos de radio R a arcos de radio R máis sigma gorro menos delta. Eso en R, na librería AlphaJoule, podémoslo facer utilizando o que se coñece como o estimador de de Broglie-Weiss, que está implementado na función dw, que o que fai é, dada unha serie de puntos e un radio, calcula a unión de todas as bolas centradas neses puntos e con ese radio, vale? E se vos fixades ese estimador de de Broglie-Weiss, a súa fronteira ten dúas partes, unha parte que vai por dentro da envoltura R convexa, vale? Pero tamén ten unha parte por fora que non nos interesa. Entón, para quedarnos únicamente cos arcos que están dentro da envoltura R convexa, o que podemos facer é valernos da función INAJoule, que nos di, dado un ou varios puntos, se están dentro ou se están fora da envoltura R convexa, vale? Esa sería a forma de implementar o estimador EDT en R. E como decía, este estimador é unha rexión do plano, pero o que vamos a facer agora é o que se coñece como a extracción de curva, que é extraer unha curva que estea contida dentro dese estimador EDT e que tamén estime o filamento, que era o obxectivo inicial que nos tiñamos, vale? Entón, a curva extraída que nos propoñemos para estimar o filamento é coller ese medial axis que calculáramos antes, que estaba formado por segmentos, e quedarnos únicamente cos segmentos que estean completamente contidos no estimador EDT. Vale, se vos fijáis no dibuixo, en gris temos o medial axis e os segmentos que están completamente contidos no estimador EDT son esa parte que está dibuixada en roxo e que forman un filamento pechado que rodea de alguna forma os datos. Vale, esa curva extraída sería o estimador que nos finalmente propoñemos para estimar o filamento. Vale? Ben, xa para finalizar, pois unha aplicación que fixemos a datos LiDAR, en particular datos que aparecen no contexto de inventario forestal e que teñen que ver coa estimación de seccións transversais de troncos de árbores, vale? Estas seccións, como igual algún de vos sabedes, son importantes no ámbito forestal, en ecoloxía, porque permiten, pues proporcionan información sobre árbore e permiten estimar distintas medidas. Unha medida, por exemplo, que é bastante importante, que se coñece como DBH, o diámetro altura do peito, vale? Entón, que tipo de datos temos nós? Nós temos un datos que se obtiveron cunha aplicación de iPad, vale? O iPad ten integrado unha tecnoloxía que se chama LiDAR, que é un sensor que vai enviando pulsos de luz que rebotan e van, de alguna forma, recollendo información estructural sobre o terreno que temos, vale? É dicir, a elevación do terreo, os posibles obstáculos que haxa e, por suposto, os árbores, é dicir, o tronco, as copas das árbores, etc. Estes datos se almacenan nun formato de arquivo LAS, vale, que ven do inglés láser e que normalmente adoita ter extensión .las ou .laz, e estes datos son cos que queremos traballar en R, vale? Entón, nos, a librería ou o paquete que utilizamos para traballar con estes datos é o paquete LIDR, vale? É un paquete que en realidade está pensado principalmente para datos de tipo ALS, que son datos obtidos de modo aéreo, é dicir, cando se fai un escaneo da zona ou da arboleda de estudio ou do bosque de maneira aérea, dende o aire, vale? Pero, digamos, para as necesidades que temos nós, que agora veredes que son moi básicas, pois nos valía este paquete, vale? E hai que comentar que este paquete sí que está especialmente pensado para aplicacións de tipo ambiental ou de tipo forestal, vale? Entón, bueno, que o que fixemos nós? Bueno, por suposto, a partir do noso arquivo de datos temos que ser capaz de lelo en R, eso podemos facer coa función readLAS deste paquete, vale? Que o que crea un obxecto en R que se chama da clase LAS, e con este obxecto, digamos, xa vamos a traballar no resto de funcións e vamos a poder manipulalos, vale? Entón, o primeiro que queríamos facer é, a partir de toda a nube de datos que temos, quedarnos únicamente cos datos pertencentes a unha árbore, vale? Hai funcións neste paquete que fan eso de que teñen unha detección de árbores de maneira automática, vale? Pero nós fixémoslo, digamos, de modo manual un pouco máis cutre, cunha función que se chama Clip Circle, que o que fai é, dado un centro, que neste caso sería o centro do tronco dunha árbore, pois filtra os puntos que teñen coordenadas X e Y nun círculo con ese centro, vale? Dun certo radio, vamos a decir, relativamente pequeno para coller puntos desa árbore, pero non das árbores adxacentes. E unha vez que temos a nube de puntos máis ou menos restringida a unha certa árbore, no noso caso a un certo tronco, que é o que nos interesa, pois vamos a facer un corte, unha sección transversal, e para iso filtramos os datos que estean a unha altura, é dicir, a unha coordenada Z, nun intervalo
relativamente pequeno. Nós collemos seccións transversais de tamaño ou de grosor 5 centímetros. Vale? Entón, agora temos os puntos que corresponden a unha sección transversal, eses puntos teñen 3 coordenadas e vámonos a quedar únicamente coas coordenadas X e Y para pasar a ter unha sección bidimensional de puntos. Vale? E, finalmente, sobre estas seccións bidimensionais, que se corresponden co contorno das seccións transversais dos troncos, pois aplicamos o noso estimador, que é o estimador EDT con envoltura reconvexa, e podemos estimar a xeometría ou a forma que teñen estes contornos das seccións dos troncos. Vale? Neste caso, pois xa vos dibuixo directamente a curva extraída polo método que vos explicaba antes, e, bueno, como me quedo sin tempo, pois creo que vou rematar aquí. Nada, aquí vos deixo os agradecementos aos proxectos, no meu caso ao contrato produtoral que teño, e moitas grazas pola vosa atención. Grazas, Héctor. Alguna pregunta para Héctor? Hola, moitas grazas pola presentación, gustoume moito. Pareceume que explicastes moi ben, que se fixo moi ameno, aínda sen ter nin idea do tema. Tiña pregunta sobre unha cuestión que comentastes ao principio, que sigma ten que ser estritamente maior a cero. Preguntaba por que non pode ser igual a cero, porque entendería que se fora así, que cada un deses puntiños cae sobre ese filamento, non? Sí, pois, bueno, é unha boa pregunta. Efectivamente, se sigma vale cero, terías que os puntos están exactamente sobre o filamento que queres determinar. Claro, para o estimador e para o modelo que nos traballamos, esa non sería unha suposición válida, porque de alguna forma, para que o noso estimador funcione, o soporte dos datos ten que ter, vamos a decir, un certo grosor, non pode ser degenerado, non pode ser, digamos, únicamente a curva, pero hai, digamos, moita literatura neste aspecto que asume que o nivel de ruido é cero, é dicir, que non hai ruido, que os datos están exactamente sobre o filamento, sobre o conxunto que queres estimar. Entón, sí, sería unha suposición válida. No caso do noso modelo, digamos que o noso estimador non se podería aplicar nese caso, pero hai situacións, eu creo que na práctica son as menos, vale? O usual é ter nivel de ruido, é dicir, se eu estou cun aparato de medida, neste caso un LiDAR, pois os puntos non nos vai detectar exactamente onde está, neste caso, o tronco ou o contorno da árbore, sino que vai haber un pequeno error de medición, que pode ser máis grande ou máis pequeno, pero sí, a nivel teórico, digamos que poderías asumir que non hai ningún tipo de ruido. De acordo, moitas grazas. Nada. Alguna pregunta máis? Moi ben, moitas grazas. Grazas.